Acabamos de sair da prisión de Llenodés de visitar os presos políticos cataláns. Transmitirles moita forza e moita solidariedade en de Galiza. E nos contaron como están. Ben, pois, hoxe acabamos de facer unha visita aos presos políticos. Pensamos que é importante que se coñeza a realidade que se está vivindo no Estado español, un Estado español onde vemos que hai persoas que están perseguidas pola defensa das súas ideas. Creo que en termos democráticos moi preocupante todo o que está pasando. Desde o BNG queremos transmitir a nosa solidaridade non só con eles, sino tamén as súas familias, a todas as persoas que están defendendo un dereito democrático como é o dereito a decidir, non? Reclamar que se poña fin a este estado de excepción antidemocrática e que realmente se busque unha saída dialogada para un debate que é un debate netamente político. Non somos dos que pensamos que en política todo se pode defender desde as ideas, que non se poden criminalizar a quen pensan diferente, que este é un debate que nos atinxe a todos e a todas, non é un debate sobre si un está a favor ou en contra da independencia de Cataluña, é un debate sobre dereitos democráticos e creo que nese camiño é fundamental que todas as persoas que creemos realmente na democracia xuntemos as nosas voces para denunciar o grave que está pasando neste momento no Estado español e, sobre todo, para reclamar que se poña punto e final a tanta injustiza, porque si algo estamos comprobando e vemos con moita preocupación é como realmente as persoas que están dentro desta cárcere non van a ser xulgadas, porque hai unha sentencia que xa está escrita antes de que empece este xuízo.